Ao igual que na subzona do Salnés, en Orrosa, la tranquilidade atónica que está a marcar a campaña deste ano. Climatolóxicamente este ano viu perfecto, no O sea, eh, pasamos eh, floración eh, moi ben, eh, se prevé pues, boa, unha moi boa colleita, non? Eh, dentro de un ano normal, moi bo. Este ano, por exemplo, vamos eh, 21, 22 días eh, adiantados en relación ao ano pasado. Eh, con un porcentaxe casi diríamos do 95% de de coajado, o sea, vai haber unha moi boa colleita. Dende altos de Torona calculan que a colleita deste ano podería estar ao redor dun 20% por enriba da campaña anterior. Para eles, esta porcentaxe estaría no torno dun 10% de incremento, grazas á produción dun viñedo moi especial. A planta de 16 anos está instalada en plena montaña e, aínda que os inicios non foron sin xa está a pleno rendemento. O arranque foi moi complexo porque oreográficamente sabes onde estamos, que estamos en plena montaña, o sea, o terso calcos, chegamos a buscar ese equilibrio, bueno, correspondido cos eh, correspondientes abonados, eh, ecosistema de poda dentro da espaldera, pero chegamos a conseguir eses rendimientos. Tamén non hai que esquecerse que xa, independientemente, na súa zona, pues, a ver, sempre hai un este grado, dous grados máis de temperatura, parece que non, pero ao cabo do ano, pois, eh, influye, non? No, tanto despois na, na brotación das yemas como despois na maduración, non? xa digo, este ano, pois, nós temos previsto entre o 26, o 27, o 28 de agosto eh, comenzar a vendima se o tempo sigue eh, tal como está. No? Aquí comenzará unha semana antes. A Adega recolle ao redor de 34.000 kilos de ubalbariña para elaborar o seu escumoso, pero non é o único caldo que sae das súas instalacións. Albariño, Rosal e incluso un godello 100% nacen desta finca e elevan o selo de Altos de Torona. Dentro de das variedades que facemos dous tipos de viño, facemos o albariño 100% e logo facemos o, o rosal, no? que o rosal eh, leva albariño, eh, caíño, loureira e dependendo do ano pois pode levar un pouquiño de traixadura ou godello. No? A parte deses dous tipos de viño, tamén facemos o espumoso, que estamos ao redor, xa digo, de eh, casi 30.000 botellas, facemos brú e brú natur, e despois eh, eh facemos eh, godello Rías Baixas 100%. A día de hoxe somos a única adega que fai godello 100%, Rías Baixas. Temos para unha produción máxima ao redor dunhas eh, 26-27 mil botellas. Digamos que sería, temos unha produción máis ou menos estimada eh, sobre 30.000 kilos, máis ou menos, no? os temos todos nunha parcela en concreto que é a zona máis alta da finca, está a partir dos 350 metros aos 360 metros. Todos estes caldos están elaborados seguindo a filosofía da adega. Dendo seu nacemento no 2001, Altos de Torona aposta por unha viticultura sostible e respectuosa co medio ambiente. Estamos dentro de produción integrada. Produción integrada para que calquer persoa o entenda, está o cultivo convencional, está a produción integrada, está a eh, produción ecolóxica. ¿no? Digamos que antes ala o ecolóxico. Cando tú me preguntabas polo ecolóxico, hombre, con todos os respetos, estamos en Galicia, estamos en Rías Baixas, e todos os proxectos en ecolóxico sí poden existir. Outra cousa é que sean viables. ¿no? Viables no sentido de que realmente o consumidor entenda que e o precio ao que vai a comprar ese viño, que é un precio moi elevado por estar en ecolóxico, estea disposto a pagalo e realmente crea que, que, que poida disfrutar dese de viño. ¿no? Polo de momento están moi satisfeitos cos resultados. O traballo está a ser recompensado. En os últimos cinco anos, a ADEGA está a acumular importantes recoñecementos a nivel nacional e internacional. Levamos estes últimos cinco anos, desde que nos estamos presentando a maioría dos certámenes, tanto premios Baco, de Canter, o premio Challenger de Londres, Pois mira, sin moito máis, nos Premios Challenger de Londres levamos cinco anos consecutivos ganando premios, tanto plata como ouro. Fai tres anos nos deron o millor eh, viño blanco de España e este ano nos deron o millor viño blanco de Rías Baixas. No? A semana seguinte, isto foi a finales de maio, nos Premios Challenger de Londres, E unha semana despois, donde compiten todos eses ouros que hai en España, nos deron o millor viño albariño do mundo, no, no altos de Torona, 100%. No? Hai que recordar unha cousa, é un certamen no cal se presentan 14.000 viños que poda acceder calquer adega, no? e, e, aparte deso, pois en España solo hubo Eh, dous grandes viños, que un foi o noso, Altos de Torona 100%, por 100 e o outro pois, é doutra adega moi importante de España, que é un viño tinto, que é un caverne eh, sabiñón. Destacan que o caso de Altos de Torona non é algo illado. Toda a denominación Rías Baixas está a acumular recoñecemento e prestixo que nos mellores casos tradúcese en premios. Uns galardóns que axudan a abrir portas principalmente no mercado internacional. Sobre todo ese consumidor, ben sea inglés, alemán, eh, de Estados Unidos, de Panamá, de calquer país, que leve ese, ese sello de... De dos Premios Challenger de Londres, pois lle dá un prestigio de que, oye, pois hai un respaldo detrás de que realmente eh, se están facendo as cousas ben. Tamén saben que a base deste traballo é o campo, ainda que é fundamental que o conxunto do equipo funcione, o bo nace no viñedo, de aí que os viticultores sexan unha peza clave. Que realmente, de donde sai o viño, é da terra, é daqui. No? O viño hai que eh, cuidalo, hai que mimalo na viña, no? Entonces aí xa comeza, no? Eh, todos dentro do grupo, vén sea da nosa empresa ou de calquera outra empresa, son pezas moi importantes, no? Pero os es que realmente son eses eh viticultores heroicos, no? Son os, no noso caso os nosos traballadores que están todo ano chova, faga frío, fai calor, son os que están aquí, o sea que Ao final, pois pues bueno, sin desmerecer o personal de bodega, nin os comerciais, nin os que poidan dirixir, nin, nin os que estén en administración, todos aportan o seu graniño, pero sin este eh, tipo de xente tan especial non poderíamos ser nós quenes somos, no? De caro futuro, a intención de Altos de Torona é seguir apostando polo enoturismo. Aloxamento e rutas polos viñedos para gozar da flora e da fauna forman a súa proposta. Dentro da propia adega vamos a ter un museo relacionado co mundo do viño, aparte de salóns para eventos e aparte vai a ter eh, habitacións. No? Que incluso este ano, a partir do mes de setembro, xa vamos a ter unha ruta de tres kilómetros dentro do propio viñedo que vai a pasar nos temos nove corredores ecolóxicos, nos temos artificialmente charcas para os anfibios e para que a fauna beba, no? e aparte de todo eso, eh, temos tamén eh, casetiñas artificiais no? para que a fauna, eh, neste caso os páxaros que están da zona, eh, poidan procrear e eh, axudar a que tú, cando vayas a facer esa ruta, pois, eh, sea unha realidade, no? que chegues ali e mires tanto a flora como a fauna. E chegamos a un acuerdo con un productor de, de mel, e chegamos a un acordo con el, e temos las colmenas en Transnumancia. Temos desde o 1 de novembro hasta aproximadamente mmm, finais mediados de xuño. No? E dentro do proxecto pois, temos 162 colmenas dentro do, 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 propio viñedo para demostrar, unha vez máis, de que non utilizamos nin pesticidas nin acaricidas e que somos totalmente respetuosos co medio ambiente a nivel fitosanitario. Esta sostibilidade é unha liña transversal en todas as decisións desta adega da subzona de Orrosal, unha adega que aposta pola sostibilidade e que se sinte orgullosa da súa terra e da súa herdanza, algo que demostra en cada decisión que adopta. Parece que é mellor sempre o da fora, con noso. No? Eh, eu lle diría a esa xente que, que pensa así, porque xa somos moitos que non pensamos así, sin ánimo de prepotencia, pero que estamos moi ben formados, moi ben profesionalizados, e que non temos nada que envidiar o que teñan os demais, respetando os demais. Temos unha calidade de produto, neste caso, pois, pues bueno, na, das variedades tanto brancas como tintas que temos en Galicia, que, que, que o mercado internacional está demandando de cada vez máis, no? e que estes viños singulares, eh, distintos, pero que sepan a viño. No? Como decían os nosos antepasados, o meu abuelo sempre decía, coño, e que a mí me gusta que o viño sepa a viño. No? Entón, buscamos ese, ese, ese perfil no? de, de, de que eh, o viño ten que ser o que dá a nosa terra. Non podemos pretender ser Eh, otros tipos de viño, con todos los respetos, son distintos. Eh, podemos sentirnos muy orgullosos de que no tenemos nada que envidiar a nadie. internacionalmente a nivel nacional estamos muy, muy.